Acompañádeme a un obradoiro de ilustración científica. Primeiro subímonos no bus e mirade que vistas tiña coa néboa. Chegamos a Pontevedra e finalmente ao noso destino, a Biblioteca Municipal. Empezamos o obradoiro con probas de acuarela. Alicia e Carmen, nosas profesoras, ensináronos o que ocorría poñer sal sobre a acuarela. Aquí podedes ver un pouco o efecto. Despois, dixéronos de empezar a debuxar con materiais da Misión Biolóxica de Galicia. Podía ser un tronco, a cortiza dun árbol, unhas flores ou follas e unhas chamadas sementes voadoras que podedes ver nese bote. E aquí vos deixo un pouco dos traballos dos meus compañeiros. E tamén un pouco do meu. As profesoras axudábanos a entender a técnica da acuarela, a par de ensinarnos a prestar atención aos detalles na natureza. Mirade que bonito! Aquí tedes uns exemplos de Alicia e de Carmen. E iso foi todo. Se queredes participar nalgún, non esquezades de estar ao tanto das nosas redes sociais da UCC do CSIC en Galicia.